hai 20 anos tiña 9. 5. 4. Con 7. Eu fai 20 anos tiña 5 anos. 4. 15. 17. 15. O meu primer recordo é na parte de abaixo do local, en San Andrés. Era un local horrible para bailar porque se resbalaba muchísimo. Que o profesor non era profesor, era profiales, por exemplo. Disfrutaba mogollón porque ao final era como un xogo, como un, pois o que dicen, era como un encontro cos amigos cada sábado. Era unha das primeiras veces que dormías fora da casa, dormías con compañeiros, todos xuntos. E aí viñen bailando con outro grupo e despois comecei a formar parte do grupo Rebulir. A ver, non tiña nada que ver o festival de antes co de agora, eran 4 grupos de amigos. É que empezou sendo algo de amigos super pequeno e se nos ha ido las manos. Debemos empezar a ser guías con 15, 16 anos. E nada, era guai porque como que sentías un mínimo de responsabilidade de facer as cousas. Acordo-me que era como o evento do ano, que moita ilusión, de moitos nervios tamén, era moi guai. Bueno, sigue sendo guai. Pois moitos nervios e moito respeto porque esta xente facía o festival con muchísimo amor e eu vir como profesora tiña moitos nervios para que salira ben e para que eles saliran ao escenario e se sentiran orgullosos do que fixeran. Foi moi guai porque foi de repente coñecer a moitísima xente nova, verte incluída en todos os planes, inda que non formes parte dun grupo, e non sei, estar axudando en todo o que se puidera, pero foi moi guai. Como son la familia, también quiero revolar.